Eu estiven en Gondomar, nunha actividade de espazo lectura. Falamos de lobos, falamos de serras, de xeoloxía, de nomes científicos de animais, e ata fixemos un concurso de ouveos. E todo isto na biblioteca pública, un lugar máxico, tanto pola forza e o entusiasmo das persoas que levaban o peso da organización, como pola participación da rapazada. Souben despois de todas as actividades de espazo lectura, e pensei que calquera vila estaría orgullosa de que un proxecto tan valioso levase o seu nome, por unha biblioteca digna.